Que tal? Moi boa tarde, moi benvidos a Conexión Galicia. Estamos de estrea de temporada deste espazo de política, de actualidade, de análise que emitimos dende aquí, dende este plato de Madrid para toda Galicia, con xornalistas galegos que tamén residen aquí na capital. E digo que estamos de estrea de tempada, pero comezamos prácticamente como rematamos a temporada anterior, cun papel, pois, dende logo bastante complicado na xenda internacional, moi conflictivo xa na casa coa corrupción que xa vimos acostumados a falar nestes últimos meses e tamén con esa incerteza dun eventual adianto electoral. Bueno, iso verémolo ao longo deste programa e poderemos opinar sobre todo iso e tamén sobre os últimos acontecementos da guerra en Gaza e o seu traslado ao noso país coa suspensión da volta ciclista. De todo iso e de moito máis falaremos nesta hora de programa con Iván Gil, xornalista del periódico. Como estás? Moi boa tarde, María, moi ben. Ben, pasaches ben o verán? Pois moi ben, a verdad que xa vemos moi lonxe, lonxe. A política non dá tregua, aquí estamos. Sí, é certo. María Jamardo, xornalista del Debate. Pois curto. Curto. As vacacións sempre son curtas, non? O voo rebata sempre moi cedo. É verdad. Pero bueno, ben, con aquí ganas, estamos informando. Con ganas de informar. Iso é. Dani Basteiro, xornalista de Bloomberg, tampouco paras. No, tampouco paro. E o verán, pois como a María tamén se me fixo moi curto e ademais como en Vilalba rematamos co San Ramón, que sabes que son as festas o 31 de agosto e 1 de setembro, pois é casi non hai transición. Sí, sí, é verdad. Da noite ao día moi rapidamente. De Vilalba a Madrid. En todos os sentidos, sí, sí. Paula Chouza, xornalista del País, eu xa sei que tamén estiveche pola terra. Tamén estiven e maravillosamente, pero sí, sempre se fai curto e a actualidade non dá tregua, así que moi divertidos neste inicio de curso. Dende logo, e o que nos queda por diante, porque temos un programa longo, pero auguro que esta tempada vai ser longa tamén e convulsa. Comezamos falando desas imaxes que deron a volta ao mundo. As imaxes da volta ciclista, como ben saben, quedou suspensa na súa chegada aquí a Madrid, na súa última etapa, e tamén 22 axentes feridos. E todo isto despois das palabras esa mesma mañá do presidente. Escoiten. Nuestra admiración a un pueblo como el español que se moviliza por causas justas, como la de Palestina. Irresponsabilidade ou unha estrategia política, Iván? Home, eu creo que claramente estrategia política. Ben é certo que esas declaracións son previas a manifestación da tarde, non? Coincidindo coa última etapa da volta, pero bueno, son protestas que viñan sendo recurrentes e algunhas delas incluso provocaron que, por exemplo, en Bilbao, non? Incluso en Galicia tamén, non? Que se adiantase a chegada dos ciclistas. Eu creo que está claro que o goberno intenta capitalizar estas protestas, non deixar espazo tampouco os partidos de esquerdas que quizás estaban máis activos nelas, incluso presencialmente nesas protestas. É unha forma, bueno, de asfixiar aí de cara á esquerda, e eu creo que tamén, ao mesmo tempo, tamén unha forma de axitar certas divisións internas no propio Partido Popular, a causa palestina ou polo menos o que está acontecendo en Gaza. Eu creo que é bastante transversal a opinión pública que considera, non sei se xenocidio, pero bueno, eu creo que están bastante en contra do que está a acontecer. Eu creo que o Partido Popular ten unha posición, bueno, certa división interna, non? Ayuso sí que está directamente axitando, posicionándose a favor de Israel, así o víamos antes da volta, non? Con ese saúdo os ciclistas do equipo israelí. Entonces eu creo que por dúas partes, non? Asfixiar tamén un pouco o espazo da esquerda e capitalizar, e por outro lado o espazo da dereita xitar esas contradiccións. Pregunto a María, tendo en conta estas palabras que estaba dicindo, por exemplo, agora Iván, quere Pedro Sánchez capitalizar, liderar esta loita contra Israel, non só aquí en España, deixando nun lado a Podemos ou a Sumar, senón tamén dun xeito internacional? E como valoras esas palabras desa mesma mañá? Bueno, eu creo que son unha mixtura, non? De ambas preguntas das que facías ao comenzo. Por unha parte, efectivamente, unha capitalización política e instrumentalizar a violencia para obter un rédito político, con unha lectura moi concreta que é victimizar a eses violentos que provocaron eses altercados, esas algaradas na última etapa. Non era algo alleo
o presidente do goberno, cando fixo esas declaracións sabía perfectamente as ameazas que estaban en riba da mesa, as advertencias dos convocantes e tamén as reflexións que o día anterior fixeran xa en Cercedilla dúas representantes da extrema esquerda coa que Pedro Sánchez acadou acordos ata de goberno. Irene Montero e Ione Belarra, verdad? Efectivamente, Podemos chegou a formar unha coalición de goberno co Partido Socialista na legislatura anterior. Entón, o presidente do goberno non ignoraba o que estaba por acontecer, era moi consciente e, a máis desa capitalización, pareceme unha irresponsabilidade chamar efectivamente a ese tipo de protestas descontroladas, a ese tipo de protestas ou manifestacións non autorizadas, nas que, ademais, sabendo da dificultade que implicaban, obrigaron a doblar o número de efectivos policiais, malia que o operativo despois non recibiu as ordes segundo teñen manifestado todos os sindicatos policiais, efectivamente estiveron pasivos ante ese desafío. De feito, o peor desos enfrontamentos, dese destrozo do mobiliario público, desas reivindicacións, foi cando xa estaba parada a volta. Cando xa tiveran alcanzado ou acadado ese obxectivo de que non puidese rematar onde estaba previsto. Entón, xa non tiña moito sentido cargar nese intre cando todo estaba moi avanzado, cando todo estaba moi posicionado e cando os violentos acadaran, insisto, ese obxectivo da convocatoria, que era impedir o final da volta ciclista a España co perxuízo da imaxe internacional que non foi allea a ningún medio de comunicación e a moi poucos gobernos que compren ese discurso de Pedro Sánchez alentando, insisto, dende un goberno, non é unha opinión política, é o presidente do Executivo. A imaxe internacional, tamén temos os policías, os axentes que se queixaban de que tiveran que estar parados agardando por esas ordes, temos os ministros tamén que aplaudiron a determinados manifestantes e temos o xefe da oposición que non tardou en pronunciarse polas redes sociais e tampouco o día seguinte. Escoitamos. No puede estar al frente de un gobierno democrático un presidente irresponsable que jalea la violencia entre compatriotas. Sánchez ha sumado ayer un motivo más por el que ya no es digno del cargo que representa. Bueno, crees que axitou, Dani, as masas, a xente que estaba nas rúas, o presidente do goberno, que opinión che merece tamén as palabras de Núñez Feijóo? Bueno, creo que non en ningún caso, nunca escoitei unha chamada á violencia, non podemos aquí amosar ningunha imaxe, ningunha palabra do presidente do goberno nese sentido, non? Eu creo que apoiar a un pobo como o palestino que está a ser masacrado, asasinado, non? Nenos, nenas, con fame, con xornalistas mortos, cooperantes, non quere dicir apoiar en ningún caso a violencia, máis ben o contrario, que se deteña ali, non? Creo que o presidente do goberno ten unha posición política clara de apoio ao pobo palestino, de condena tamén os atentados de Hamas do 7 de outubro, e eu creo que as protestas na volta a España son eminentemente cidadás. De feito, prodúcese moito antes da fin da etapa en Madrid, en sitios como en Bilbao, en Mos, en Galicia tamén, non? Xurden moito antes de que o goberno ou o presidente do goberno faga esas declaracións, non? E despois as protestas teñen que ser incómodas, ou molestan ou non son protestas, non? Por eso, pois, cando hai unha folga no ámbito do transporte, pois moitas veces coincide cunha operación salida, non? Pero violencia para defender a non violencia? Violencia ciclistas, Violencia, desde logo que non, e eu insisto en que non vexo... A integridade física dos ciclistas estivo en perigo, eso non é chamar a atención e molestar, Iso é verdade. Non é retrasar un pouco o tráfico. Non é verdade, é dicir... É verdade, é verdade. Se me podo explicar, a integridade física dos ciclistas na etapa de Madrid, desde logo non estivo en perigo, porque se detivo a 50 kilómetros a volta, non? E despois celebraron nesa imaxe pois improvisada que non puido ser no centro de Madrid o final do... Pero, Dani, os
ciclistas foron tamén foco desas protestas. Desde logo que foron un foco desas protestas, porque as protestas teñen que ser molestas. Violentas cos Violentas deportistas? No. O sexa, os deportistas, Podo, o é dicir, presidente da Volta, o presidente da Federación Ciclista de España, os dous coinciden en que lles escupiron, lles deron con paus das bandeiras, puxeron cravos na carretera para ciclistas que iban a 80 km por hora. Iso non aconteceu, según ti. Invéntano os ciclistas. Sin ánimo, vamos a empezar a temporada, María, respetando os turnos de palabra. Dicindo a verdade. É mentira o que dixeron os ciclistas? Paso. Veña, sí. Continúa, Dani. Que é moi sinxela a pregunta, por que a eludes? Mentiron os ciclistas? Non estuvo en risco a súa seguridade física? Imos deixar que remate, Dani. Si me deixas falar, María, cun pouco de respecto, explicareiche que nas rúas de Madrid o domingo houbo, según as autoridades, unhas 100.000 persoas. Houbo un desplegue policial de 1.100 policías nacionais, de 400 gardas civís, é dicir, unha media de 13 axentes por corredor. Ningún dos corredores, evidentemente, tivo ningún problema ese día. Sí, houbo momentos de tensión noutras etapas precedentes. Por exemplo, en Galicia. Houbo, e hai que lamentar, e eu serei o primeiro que condene, calqueira tipo de episodio violento. E houbo disturbios puntuais nunha tarde onde houbo 100.000 personas na rúa e houbo, certo, 32 axentes feridos. Feridos non de gravidade, ningún precisou atención hospitalaria. É dicir, temos visto manifestacións en España, de verdade, dicir, o que sabemos no sector da siderurxia, dos hosteleiros, é dicir, de enorme violencia que hai que condenar sempre, pero a do domingo non foi unha manifestación de especial violencia, nin moito menos por máis que houbera momentos concretos de tensión. Insisto en que as protestas ou son molestas ou non son protestas, e que ás veces é complexo e difícil combinar pois os dereitos, por exemplo, dos corredores e da propia Volta, coa movilización cidadán que foi masiva. Eu creo que o domingo, pois, España foi, e Madrid, capital da indignación e da protesta contra un xenocidio en Palestina, e eu creo que só cando as opinións públicas occidentais se manifesten con esta contundencia, hai cosas que empezarán a cambiar. Para ti é un orgullo. Para ti é un orgullo. Bueno, é dicir, eu non entro en calificacións dese tipo, pero eu creo que é claro que en Madrid hai, e en España, unha sensibilización con esta causa que non hai en outros sitios, e que España, tanto políticamente, desde hai un ano co recoñecemento de Palestina, hai un ano e medio pedindo que se suspenda o Tratado de Asociación con Israel, que se vai facer un ano e medio despois, está facendo unha posición de liderado en posicións cando non perdamos de vista o que está a pasar en Gaza, máis de 60.000 persoas asasinadas, cidades totalmente derruídas, xornalistas asasinados, iso é importante. E hai xente que lle interesa máis que caeran 4 vallas en Madrid que o que está pasando con miles e miles de asesinados en Palestina. Paula Chouza. A mí gustaríame despois replicar isto. Sí, pero eu tamén quero dar a miña opinión. Sí, Paula. É certo que 4 vallas non son comparables con 64.000 mortos. Estamos vendo agora as imaxes. Eu tampouco considero que sexan 4 vallas, non? De todas formas, vos mesmos diciades que a maioría das cargas producíronse despois de que se parara a carreira, co cal aí non entendo que podía haber un certo problema cos corpos de seguridade, pero os ciclistas aí non estaban en perigo porque xa foran levados a outro sitio. As revolucións non se fan pedindo permiso. É certo que unha protesta ten que molestar e ademais é unha posición que non parte, isto moi importante, dos partidos políticos, parte da cidadanía. Ningún, as protestas convocáronse, María, por moito que te rías, dende o País Vasco, etc. Moito antes de que Podemos e o Nevelarra, Irene Montero, foran a Collado Villalba a alentar o boicot á Volta, que si o fixeron. A min me parece unha mágoa e unha pena que un grupúsculo de manifestantes violentos solape o sentir xeral dunha sociedade que saiu á rúa a defender o que cree que é unha barbaridade, un xenocidio insoportable. Entón, non creo que ninguén dentro de 20 anos este a falar nunha imaxe na Volta Ciclista a España na que caeron unhas cantas vallas, houbo 22 ou 32 feridos leves, senón
do que falarán é da inacción de Europa. En todo caso, da posición contraria que tivo España neste conflicto. Eu creo que 100.000 cidadáns, o que me refería co dos partidos políticos, é que a un mitin non van 100.000 cidadáns, a política non arrastra a 100.000 cidadáns á rúa, este conflicto sí está arrastrando a xente á rúa, e creo que hai un certo interese en criminalizar a protesta, dende logo, e creo que estamos facendo da anécdota a generalidade. Voulle deixar replicar a María e logo douche a quenda de palabra a ti. María, non estás en absoluto de acordo? Non, non estou en absoluto de acordo, porque efectivamente non se pode falar de alentar as revolucións, falar de pacíficamente cando estamos vendo estas imaxes. Sexan 4 vallas, sexan 22 policías ou 500 vallas e 200 policías. A min pareceme que o cuantitativo, o mismo que na violencia de xénero, non o que o define o tema e a categoría da que estamos a falar. E aquí hai xente relativizando o que pasou en Madrid. E iso non se pode relativizar. Se non se pode relativizar unha violencia, non se pode relativizar a outra. E sí, claro que foi capitalizado pola esquerda radical e polos membros de Podemos e por sucedáneos de Podemos e por xente que veu de fora de Madrid e que se fletaron autobuses para vir de fora de Madrid. Non éramos os madrileños manifestando pacíficamente en contra dunha causa inxusta. Non, señor. Isto non era un movimento espontáneo, era un movimento advertido, porque se fora un movimento espontáneo, tivéramolo visto en moitos sitios distintos daqueles onde os radicais capitalizaron precisamente eses encontros ou eses encontronazos ou esas advertencias. En Cataluña tamén correu o mesmo equipo israelí e non houbo algaradas. Non houbo problema de ningún tipo, non soubemos de nada ata que os radicais da esquerda a Berchale capitanearon isto a modo de cale borroca, da cale borroca máis burda a que estamos acostumados. E non son eu a que dou a opinión, son os membros das forzas e corpos de seguridade do Estado que estiveron ali, que non puideron encapsular os violentos, que non recibiron órdenes concretas, que o delegado do goberno o que dixo foi que foi unha protesta pacífica. Non, señor, non estaba autorizada. E aquí, moitos dos que agora relativizan as revolucións teñen que ser molestas e demais, cando foron as protestas de Ferraz con rosarios, falaban de extrema dereita, fascistas peligrosos e había que gasealos e largalos a paus. Entón parecía ben, e a min pareceme moi ben, se exiximos a uns que teñan autorización para concentrarse, exixímolo a todos. Pero isto non vai de cando a mí me parece ben é fascismo e cando non é democracia e revolución. Imos continuar avanzando, porque senón imos quedar só con este tema. A primeira das consecuencias chega hoxe, por exemplo, España di que non vai participar en Eurovisión se o fai Israel. Pregúntome que vai pasar, por exemplo, co Atlético de Madrid, que ten unha participación dun 35%, con Movistar, cun 45%. Que pensades que vai ocorrer a partir de agora? Bueno, eu creo que ocorrerá o que a sociedade civil máis espontánea ou máis organizada decida o que ocorrerá, non? Pois o deporte, lóxicamente, é un espazo que eu creo que debería de preservar certos valores, aunque ben é certo que a economía, non? O mundo dos negocios está priorizando outros valores no deporte, pero eu sí creo que ocorrerá pois o que puñas o exemplo concreto do Atlético de Madrid, pois o que os aficionados do Atlético de Madrid decidan, porque si ben é certo que temos a violencia parece que é un concepto un pouco subxectivo, non? E as definicións no dicionario seguro que non concordamos con elas, pero bueno, eu sí que me alegro de que se fale de cale borroca por estas imaxes, co cal eu creo que España ten evolucionado moito, non? O que eran as imaxes verdadeiras de cale borroca fai uns anos, non? Pero se algo eu algunha pega poño a posición do goberno neste intento de capitalización é que non sei se alentar ou animar, eu creo que os poderes públicos deben ir por detrás do que pida a cidadanía. Se a cidadanía fai unha demanda con esta contundencia, porque eu sí creo que empezaron esas protestas en Cataluña e foronse expandindo e estendendo, eu creo que o goberno quizás debería acompañar esas demandas. Moveron ficha que está na mão do goberno? Bueno, pois indirectamente, o tema de Eurovisión a nivel cultural, non? Aí sí que hai unha participación do ente público de radio e televisión
que está na súa mão, bueno, pois instar a través do CDS a que as federacións tomen unha decisión que é unha decisión propia que só poden tomar elas, aunque ben é certo que moitas veces as toman por presións políticas. Bueno, presionar e acompañar a demandas que eu creo que son bastante maioritarias. Disculpa da miña ignorancia, pero se, por exemplo, Israel se clasifica para o Mundial, que fai España? Non vai xogar? Pois verémolo, hai moitísimas incoherencias en política exterior e esa pode ser unha delas. En todo caso, ás veces o mellor é inimigo do bon. A min gustaríame que xa se tivera feito algo máis antes. E que, diso estamos falando, de que alguén finalmente faiga algo. Si estamos esperando a política exterior perfecta, coherente en todos os ámbitos, pois despois falaremos das dictaduras árabes ou despois falaremos de algúns rexímenes en América Latina. Entón, hasta que se solucione todo non se pode facer nada sobre Gaza, non? Esa é a historia, e eu creo que non. Por certo, cale borroca, un movimento de apoio ao terrorismo. Con eso se está comparando o que pasou o domingo, co terrorismo. Creo que nin a Cale Borroca levaba a 100.000 persoas á rúa un domingo pola tarde, de maneira maioritariamente pacífica, nin a Cale Borroca se saldaba con 2 detidos, nin a Cale Borroca era tan amable como para non levar a ningún policía ao hospital. É dicir, falar nesos termos, é dicir, a min pareceme unha broma, que se vexan en disturbios moi concretos Cale Borroca e na matanza de milleiros e milleiros de palestinos non se vexa nin violencia, nin xenocidio, nin nada, solo lexítima defensa, é que me dá a risa. Eu creo que, por fin, hai xente que está a facer algo e é unha mobilización cidadá. A política non está sendo quen de solucionar este conflicto e fai falta que alguén lle diga a Israel que non pode facer o que está a facer. E Alemania non lle vai decir, e a Unión Europea ten moitos problemas porque está moi dividida e Estados Unidos apoia a Netanyahu e a extrema dereita vaise facer fotos con Netanyahu a Israel e Isabel Díaz Ayuso faise fotos con o equipo de Israel mentres tantísima xente está a ser masacrada en Gaza. É dicir, por fin alguén fai algo. O de Eurovisión, pois é, bueno, simbólico, é unha cousa que tampouco ten unha enorme trascendencia, pero ollo co simbólico, ollo coa canción, ollo coa cultura, porque eu creo que polo menos eso move de alguma maneira as conciencias. Se Israel é expulsada, como pode participar Israel se a Rusia foi expulsada? Rusia está en guerra con Ucraína. Unha guerra moi desigual, unha guerra injusta, pero unha guerra. O que estamos vendo en Gaza é unha masacre televisada en directo todos os días. Quedo con iso, Dani, para preguntarlle a Paula. Entón, se é simbólico o de Eurovisión, a volta ciclista, que pasaría co fútbol nun país como o noso? É que ese debate xa saiu hoxe, por exemplo, na sala de prensa do Congreso, e o PSOE dixo que el e os seus socios presionarían tamén no mesmo sentido. Recordemos, son medidas de presión. O fin non é saírse do Mundial, non é saírse de Eurovisión. O fin é que se tomen medidas contra o xenocidio en Israel. Bueno, contra a Palestina, perdón, non o xenocidio do goberno israelí. Esta é a cuestión. Entón, claro, cando falamos do Mundial, aquí a xente empeza a preocuparse porque todo o mundo lle gusta o fútbol é parte da cultura española, etc. Pero, bueno, aí os... Aí esquecémonos. Non, aí os partidos da esquerda están mantendo a mesma posición. Ou hoxe posicionáronse a favor de saírse do Mundial tamén. Vamos, bueno, máis que de saírse, de estender o veto a Israel no Mundial, igual que se fixo nos Xogos Olímpicos tamén pois con Rusia. Pero é certo que o goberno aquí tamén ten unha estrategia e non acabo de entender tampouco porque, mentre falamos de Eurovisión, bueno, pois non aprobamos hoxe o embargo de armamento, verdad? Que é moito máis importante e que ataca moito máis o corazón do que está sucedendo ali. Entón, aquí hai unha incoherencia dentro do goberno, hai uns partidos que queren que a cousa se acelere moito máis, eles din que é un tema técnico, burocrático, que afecta a moitos acordos e a varias leis e que non é tan doado. Din que irá a semana que ven, non sei se a semana que ven teremos un novo retraso. Un embargo de armamento que, lembramos, anunciou Pedro Sánchez nunha convocatoria extraordinaria e urxente un luns, creo que foi pola mañá, a primeira hora, pasou ese Consello de Ministros, pasou o seguinte, agora agardaremos polo terceiro. Seguiremos falando de Israel e de Gaza, pero seguramente o faremos outro día porque temos moitísimos máis temas que tocar. Comezamos coa fronte judicial, comezamos co fiscal xeral do Estado e para iso tiramos dun clásico, escoitem. ¿Quién va a pedir disculpas?
¿quién va a pedir perdón al fiscal general del Estado? ¿Quién lo va a hacer? Bueno, pois parece que polo de agora disculpas non, porque comeza a conta atrás para que se fixe o xuizo oral contra García Ortiz, previsiblemente no mes de novembro. Hoxe abonou esa fianza de 150.000 euros que lle pedía o xuiz do Tribunal Supremo. Finalmente reduciuse a metade, a 75.000 euros, pero foi un boom para comenzar a temporada. Sí, bueno, os abonou esa fianza, pero tamén é certo que recurriu a cantidade foi o propio tribunal que reduciu a metade, non? De 150.000 euros a 75.000. Bueno, non sei se chegou a recurrilo ao final, non? O fiscal non, ven non, por un verdad? recurso de reposición do novio de Isabel Díaz Ayuso, de Alberto González Amador. Que pedir o doble, 300.000, Bueno, non? pero el mismo, nese recurso no que pide que se cuantifique esa responsabilidade civil futura polos danos causados e que finalmente remata condenado o fiscal xeral do Estado, dicía que, segundo a doctrina do Tribunal Constitucional, non se podía computar nesa fianza a cantidade correspondente á multa, que é unha pena accesoria que pode conlevar a propia cadea. É dicir, podería resultar condenado hipotéticamente, se non é absolto, o fiscal xeral por privación de libertad, é dicir, ir á cadea, podería ir a unha inhabilitación simultánea e tamén a unha multa. E con independencia diso, a responsabilidade civil, o que non poden ir xuntas as cantidades. Perfecto. O resultado é que eu, como un iletrado na materia das fianzas do Tribunal Supremo en delitos de revelación de secretos, que neso son bastante iletrado, o que vexo como cidadán é que esa fianza de 150.000 euros pasou a metade, a 75.000. Chámame a atención. A marxe de todo isto, bueno, pues, ben é certo que a causa do fiscal general non deixa de ser un golpe na liña de flotación do goberno. Eu aquí sí que querería diferenciar ben este proceso do Supremo con outros que se siguen desde outras instancias a familia do seu entorno. Mais alá deso, a min que me chama a atención o tema da reducción da fianza desa maneira, a metade que me parece unha cantidade significativa, tamén como chegamos hasta aquí, con algún voto discrepante no procedemento, e o que é evidente, no que sempre coinciden todos os xuristas, de momento non hai carga probatoria que se poida acusar desa revelación de secretos. É un delito francamente moi complicado e por xurisprudencia, que isto saberá a María, a maior parte dos procedementos son acabar en nada por eso, porque é difícil a carga probatoria. Bueno, a pena do telediario sí está aí, e seguirá sendo durante meses, e independentemente de como acabe o procedemento, eso xa non llo quita ninguén. A pena do telediario e a pena tamén de sentar no banco dos acusados, porque lembramos que podería ser xa no mes de novembro. María, todo apunta a que vai ser o primeiro fiscal xeral do Estado que senta no banco dos acusados e sen dimitir. Sí, bueno, eso xa o dixo desde o principio, e ademais o goberno pechou filas en torno ao fiscal xeral do Estado, aínda que o executivo como tal non ten a potestade de cesalo. É dicir, podería invitalo, suxerirlle que non é unha boa idea para a institución, cando o Poder Xudicial, cando todas as institucións independentes do Poder Xudicial, cando os seus propios compañeiros, os máis de 2.000 fiscais que compoñen o corpo da carreira do Ministerio Público no noso país, din que é absurdo seguir porque compromete a credibilidade da institución, porque compromete a independencia. Hai que entender que a Fiscalía en España é unha institución xerárquica. A cúspide é Álvaro García Ortiz. El dá as órdenes, as instruccións, dá todas as indicacións, e a partir de aí hai posibilidade de disputa con algún fiscal que pode levar e activar un artigo do seu propio estatuto para discrepar desa orde do seu superior inmediato, que só é estar consensuada co fiscal xeral do Estado. Que pasa? Que, claro, dende que chegou o cargo, García Ortiz copou esa cúpula. Ten a unha maioría de fiscais de sala do Supremo que foron nomeados por el e que, ademais, pertencen á Unión Progresista de Fiscales,
que é a que el presidiu cando non estaba na primeira liña da política, por decirlo de alguna maneira, cando era un fiscal de base. Naquel intre, el tamén protestaba por esa falta de independencia da Fiscalía. El se manifestaba e apoiou algúns manifestos precisamente para evitar ese tipo de nomeamentos discrecionais e politizados. Entón, é toda unha incoherencia de tal magnitude que, claro, eu entendo o goberno está de saída, o goberno está en contrarreloj, cara atrás. O goberno sabe que ten unha serie de causas de corrupción, entre elas a do fiscal xeral do Estado, que está imputado nada menos por revelar secretos dos que tivo coñecemento por mor do seu cargo, que é todavía máis grave que, home, non estamos falando dun control de alcolemia no que García Ortiz sai perxudicado porque supera a taxa, é que non estamos falando de algo que é inocuo con respecto ao seu a súa función ou as súas competencias, é que el sigue sendo o superior xerárquico da número 2 de Ángeles Sánchez Conde, que é a súa vez a que o vai defender, porque xa pediu o sobreseimento da causa no Tribunal Supremo. O defensor da legalidade non acusa o fiscal xeral, que é o seu superior xerárquico. É todo tan rocambolesco que non ten un pase. É incoherente, é compatible cunha democracia sana que o fiscal xeral do Estado sente no banco dos acusados, así, directamente? Bueno, pois, é dicir, é unha situación anómala, e iso é evidente, non hai ningún precedente dun fiscal xeral do Estado que estea imputado por, bueno, neste caso, un delito de revelación de segredos e que permaneza no seu cargo. Eso é así, é unha situación anómala, e eu creo que nunha situación normal o fiscal debería dimitir. A pregunta é se estamos nunha situación perfectamente normal, non? É dicir, pola orixe do caso, lembremos unha mentira, un intento masivo de manipulación dirixido desde a Comunidade de Madrid para protexer a parella da presidenta, non? Despois, o intento de García Ortiz de desmentir esa mentira, e o que se está a xulgar ese, cando intentou desmentir unha mentira, pois tivo acceso e revelou uns documentos que non podía revelar e dos que tiña coñecemento na razón do seu caso. Hai xornalistas que din que os tiñan antes que el, non? Testimonios que non foron tidos en conta e que, bueno, xa veremos no xuizo como se sustancian, non? Eu creo que, evidentemente, hai que recordalo, ninguén é culpable hasta que se demostre o contrario. Si el é inocente e si el se considera inocente, eu creo que fai ben en non dimitir, porque se dimite estaría dándolle a razón, estaría facendo que unha persona inocente pois se retire porque está claro quen está detrás de todo isto, non? É Isabel Díaz Ayuso e, sobre todo, a súa parella, que aquí lle pide 300.000 euros de fianza a un fiscal xeral do Estado, que evidentemente ya poden poñer no ordenamento xúdico que temos, pero que a mí me resulta bastante rechamante, non? Unha persona que evidentemente está localizable, que non ten ninguna intención de irse, pódeselle poñer, pero a mí pareceme elevadísimo, e de feito o tribunal acabou dicindo ya a parella de Ayuso, non te pases, non? En vez de 150 van ser 75.000. Entón, si el é inocente e el cree que é inocente, fai ben en non dimitir. Porque estaría facendo que aqueles que teñan a capacidade para imputalo en base a indicios que evidentemente non son unha culpabilidade con sentenza, derriben a unha institución tan importante como é a Fiscalía Xeral do Estado. E se é culpable, pois evidentemente... Os indicios xudiciais que conforman unha apertura de xuizo oral despois dunha instrucción perfectamente reglada e supervisada dentro do propio Tribunal Supremo por outros magistrados distintos do instructor... Xa sei que para ti é culpable, pero non é. Eu non dixen en ningún momento, Dani, non manipules. Vamos a ser rigurosos. Eu non dixen en ningún momento que Álvaro García Ortiz sexa culpable de nada. Non podo dicilo porque non está sentenciado en firme. Non son como outros que durante todo o tempo de Camps ou durante todo o tempo de Rita Barberá ou durante todo o tempo de Alberto González Amador xa din que é culpable porque un correo do seu abogado que el nega que pactase e que coñecese dicía que estaba aberto a recoñecer unha serie de delitos. Tampouco está condeado, pero é defraudador confeso. Entón, a ver se temos un pouquiño de respeto coas opinións dos demais. A min non me atribúas cousas que non dixen. Eu o que digo é que dende que se presenta a primeira demanda anónima, demanda penal que a interpuxo o ilustre colexio da Abogacía de Madrid, vamos a lembrar as cousas como son, e despois, cando chegou a segunda querella, que foi a de Alberto González Amador, xa directamente dirixida a dous fiscais, a García Ortiz e a súa subordinada en Madrid, Pilar Rodríguez, que agora
quedou arquivado, imaginemos, o interese que ten ninguén por imputar a quen non é presuntamente culpable. Pero o certo é que o que está en riba da mesa son indicios suficientes para nunha fase de instrucción que ata 9 magistrados do Tribunal Supremo e outros tantos anteriores avalasen esa apertura de xuizo oral. O que non se pode dicir aquí é que hai un interese por procesalo porque é un señor que defende moi ben a Fiscalía. Quero seguir máis aló, porque quero lle preguntar a Paula Chouza precisamente por este asunto, pero tamén le vale un pouquiño máis aló. O xuizo podería coincidir no mes de novembro, como dicía antes, en plena negociación dos orzamentos tamén. Non sei en que posición deixaría iso ao goberno. Bueno, eu creo que deberíamos separar as dúas cuestións que atañen a dous poderes diferentes, non? A xustiza, o goberno. De todas formas, eu sí que aquí discrepo de Daniel. Eu creo que no momento no que estamos, o fiscal xeral do Estado, por moi inocente que el sexa ou crea que sexa ou defende que sexa, debería ter dimitido precisamente para protexer a institución que representa. Isto creo que tiña que ter pasado, pero é certo que hai un proceso previo plagado de anomalías. É certo que se fixo un rexistro exprés, que non se tiveron en conta as testemunhas de 9 xornalistas, 4 deles compañeiros do país, que hai un voto particular, o do magistrado Andrés Palomo, que fala de indicios insuficientes tamén. E logo, pois, que contou primeiro todo o asunto, pois foi o xefe de gabinete da presidenta da Comunidade de Madrid, Isabel Díaz Ayuso. Entón, é unha situación, cando menos, anómala, un proceso con moitas irregularidades. Pero, ainda así, eu son partidaria de que o fiscal dimita e probe a súa, que se someta a xuizo. É certo que a pena do telediario, como dicíades antes, xa ten. Sí. E veremos que o que acontece de aquí a novembro. Imos con outra fronte xudicial que tamén estaba en conta atrás ata o día de hoxe. Santos Cerdán, o xuiz, lembramos que lle preguntou ás partes pois que argumentaran, se o querían en liberdade ou non, despois de que ela se o pedira a súa defensa. Hoxe un escrito da Fiscalía, pero un escrito ademais bastante demoledor, négase a posta en liberdade de Santos Cerdán, de que hai risco aínda da destrucción de probas, de que condicione a testemunhas. Ademais, aféalle as súas pertinentes consideracións políticas e atribuir intencións espurias a UCO. Sí, eu creo que está moi mal asesorado a nivel legal o señor Santos Cerdán. No momento en que escolleu os abogados que escolleu, sobre todo despois dos audios que saíron a luz, pois é evidente que esta intención de atribuir intereses políticos espurios, como dio auto, carece de total verosimilitude, non? Sí, porque dixo dos audios porque seguiu a mesma estrategia de Ábalos e Coldos, non? Dicir que non se recoñecían nos audios. Exactamente, non, pero quero decir que nos audios eu creo que hai cuestións que son bastante evidentes da súa participación nesta trama. Que el considere que hai unha especie que se está montando un contubernio político xudicial para que caia, eu creo que deixa evidente, pois, nesos audios, el mismo, eu creo que son bastante condenatorios hasta que haxe sentencia. Pero eu creo que, que o perfil dos abogados que ten, creo que é moi dado a esas cuestións. Pero igual que digo isto, tamén digo que os cartos, onde están os cartos? Quero decir, ahora mismo é certo que está na cadea sin que todos esos supostos cartos que recibiu deses amaños se sepa onde están. Co cal, eu aí creo que si hai unha línea fina de que se pode justificar tantos meses en prisión máis alá desa destrucción de probas. No caso Coldo, no caso Ábalos, tampouco se sabe onde están os cartos, pero eles si están en liberdade. Que é o que cambia? Bueno, cambia o papel director. Dino así exactamente o auto de posta en prisión, de paso a privación de libertad que decretou o xuiz Leopoldo Puente no Supremo. Califica a Santos Cerdán
con un estadio superior na toma de decisións, na xestión desas inxentes cantidades de cartos que presuntamente percibiu a trama e que el era o que repartía eses cupos dos que inicialmente falou Víctor de Aldama nesas confesións que fixo a Fiscalía Anticorrupción para obter a súa liberdade provisional na causa dos hidrocarburos e que serviron para tirar moitos dos fíos que están agora mesmo baixo a lupa do Alto Tribunal. Hai que lembrar que hai unha parte, hai unha peza separada, que está declarada secreta, que é a que ten que ver precisamente con ese diñeiro e con eses informes patrimoniais que está a confeccionar a UCO para o xuiz Leopoldo Puente. Cando se saiba o contido, cando poidamos contar que indican ou que conclúen preliminarmente eses informes, entón igual temos algunha pista máis, igual o millor hai que buscalo nas caixas A ou B ou C do Partido Socialista en Ferraz, igual é que a financiación ilegal do Partido Socialista está máis pronta que tarde. Todo iso son as cousas que se están barallando nesta instrucción e faltanos información porque, evidentemente, os que seguimos tribunais a diario sabemos que hai cousas que están todavía en cociña, que hai moito material en análise e que, polo tanto, faltan algunhas pezas para poder componer ese puzzle todo. Pero María, están en cociña, pero xa fumeantes, verdad? Sí, vale. Xa se saben algunhas cousas, xa se saben algunhas liñas das que levan os axentes de investigación e xa se sabe, ademais, que o propio magistrado instructor deu por boas esas previas de desfase contable nos ingresos declarados, percibidos, ingresados, os que constan nas contas bancarias, os que refire a Facenda e demais, tanto para Santos Cerdán como para Ábalos e o seu fillo, e por iso ordea e solicita toda a información complementaria que non poden acceder de oficio, sen autorización xudicial, os axentes da UCO. Da inocencia de Santos Cerdán xa cuestionan tamén os seus propios compañeiros de partido. Sí, eu creo que é un caso cualitativamente diferente o do fiscal xeral, non xurde desa xénese da que falábamos antes, de un intento de manipulación dun rival político, un caso, bueno, no que xa falamos de corrupción, de amaños de contratos públicos, así é percibido polo propio goberno, non? É dicir, que podería tamén defender a inocencia de Santos Cerdán ata o final, ata que non se lle condene, pois cos mesmos argumentos eu creo que este é cualitativamente diferente porque xa non é que Santos Cerdán fora escollido polo propio presidente do goberno, sino que foi da súa confianza ata a mesma noite, ata unhas horas antes de que se fixera público ese xa non é informe. ata esa mañá, non? Porque Sí. tivemos ese xesto de Santos Cerdán tentando saudar a Pedro Sánchez esa mesma mañá no Congreso dos Deputados e non foi ben recibido ese saúdo, Pero non? ata a noite, é dicir, ata unhas horas antes, é dicir, houve un comunicado clarísimo de defensa de Santos Cerdán no Partido Socialista, pois feito por el mesmo e polo seu equipo, cando xa había pois moitísimos rumores e tamén informacións sobre o contido dese informe, non? Despois o que fixo Pedro Sánchez tamén é ben coñecido, non? É dicir, confiou nel ata o último momento, no momento en que el creu que ese informe era demoledor e que non podía soster a súa inocencia, pois fulminou no ipso facto, non? Eu creo que este é un caso que preocupa moito no propio goberno, que está nun estadio moi inicial, é dicir, que veremos cara onde vai, no que tamén hai moitas dúbidas sobre o propio caso, pero insisto en que falta aínda moita investigación, tamén hai moitas dúbidas sobre o papel do propio Coldo. A min xenérame dúdas, non? A maneira que tiña de proceder, de gravar a xente, de ser interceptado con grabacións confidenciais, é realmente rechamante e creo que é o caso que máis ameaza a credibilidade deste goberno, de Santos Cerdán, Coldo, Ábalos, moitísimo máis que o fiscal xeral do Estado, onde todos somos capaces de ver outros elementos, e moitísimo máis que os casos que afectan á muller do presidente e o seu irmán. Logo falaremos da muller do presidente. Quería preguntarche, Paula, se estás de acordo con isto, se é un caso que máis está lastrando, non, o goberno, sí? Dende logo, creo que é o caso que pode facer caer o goberno se demostra que... Bueno, o Partido Socialista, non? Por ende, polo financiamento, non? Totalmente, se demostra que houbo financiamento irregular de maneira, é unha cuestión sistémica xa do PSOE, creo que o goberno caería, os seus socios retiraríanlle os apoios que ata o de agora
o están a soster. De todos os xeitos, eu o que vexo no presidente do goberno, antes que preguntabas tamén pola, bueno, por si o tema de Israel era unha estrategia, é unha estrategia, ademais vemos un Pedro Sánchez moi diferente ao que se foi en xullo, que estaba devastado, que era incapaz de dar resposta. Hai agora unha tentativa como de controlar a xenda. Todos estes anuncios sobre Israel, o seu posicionamento moi esquerdista, etc. O que fan tamén é quitar o foco ou desviar o foco de todas estas causas. El decidiu empezar o curso así e, ademais, confrontando, por exemplo, con Isabel Díaz Ayuso moi directamente, que foi ela a facerse a imaxe cos ciclistas, como comentábamos antes, e deixou incluso a Feijóo nunha posición incómoda, porque, bueno, non ten esa postura tan abertamente pro-israelí como si amosou Isabel Díaz Ayuso, e quedou aí un pouco desconcertada, ademais nun momento no que as enquisas están ya a dar a Vox un crecemento a costa do PP. Creo que hai 1 millón de votantes xa que votaban ao PP, que votarían agora a Vox. Eso por unha banda. Por outra, se realmente o tema da corrupción é algo que preocupa a todos os partidos políticos por igual, eu non acabo de entender que hoxe no Congreso esteamos vendo un debate como o da creación da Oficina Anticorrupción, que estaba incluído nas 15 medidas que anunciou o presidente en xullo, pero era unha petición de longo de Sumar que saiu tamén coas primeiras informacións do caso Coldo en marzo de 2024 e levaba guardada nun caixón ata xullo. Non entendo que hoxe as forzas políticas posiciónense maioritariamente en contra, que parece, porque nunca sabes ata o momento da votación o que vai pasar, pero parece que tanto Junts como PP non estarían en disposición de apoiar a lei e, polo tanto, pode caer. Co cal, as primeiras medidas que se intentan tomar dende o goberno para que haxa un maior control dos organismos públicos para prever e sancionar tamén as prácticas corruptas, pois non sae adiante. Non saen. A terceira fronte xudicial da que quería falar é Begoña Gómez, pero coido que o imos ter que deixar porque quería pasar a outro tema. Só lembrarlles que a pasada semana declarou ante o xuíz e, efectivamente, recoñeceu ante el que a súa asesora lle facía puntualmente favores ou xestións privadas. Pero quero que vexamos unhas imaxes dese mesmo día de Begoña Gómez co presidente do goberno despois de declarar ante o xuíz. Pola noite pasou un anaco xa co presidente do goberno. A ver se temos esas imaxes por aí, porque son as imaxes que chamaron moito a atención. Aquí están, son Begoña Gómez e o presidente do goberno chegando a unha estrea de cine, a película de Amenábar, xusto cando no Congreso dos Deputados estábase a votar a medida estrela de Yolanda Díaz, a reducción da xornada laboral, unha medida que xa se daba por perdida, que a propia Yolanda deu por perdida, malia que insistía en que estaba negociando ata o último minuto. Agora lle preguntaremos a Paula Chouza, que seguro que sabe sobre iso, pero esa é a imaxe. Pedro Sánchez e Begoña Gómez o día da súa declaración e Yolanda Díaz absolutamente soa no Congreso dos Deputados, Iván. Eu quero pensar que isto estaba axendado de antemán e que non se improvisou sobre a marcha, porque, como ben dis, na tribuna, na defensa do proxecto de lei, cando lle tocou defender o goberno, que realmente é un proxecto que ven do Consello de Ministros, ben é certo que da súa carteira, pero aí estaba defendendo o goberno. Na bancada azul eu solo vin do Partido Socialista o señor Bolaños. Non todo o tempo, de feito. Sí, de feito, saía, entraba, sí, engadindo que o señor Bolaños creo que se iba a falar por teléfono un bo rato cando voltou prácticamente estaba rematando case o seu discurso. E que estaba porque tiña outra lei que defender, que se efectivamente, a anterior, verdad? Exactamente. Bueno, eu creo que a imaxe foi, se a imaxe non foi o suficientemente elocuente, si o foron as declaracións posteriores de todos os ministerios socialistas que intentaron mendar un pouco a plana dos ataques, sobre todo realizados a Junts, intentar encapsular ou manter esa mantendida e blindar as negociacións dos orzamentos. Eu, para min, a derivada máis importante, máis alada da medida, lóxicamente, que é unha medida moi importante para a sociedade, a derivada política do liderazgo no espacio, no socio minoritario do goberno. Vemos que levan moitos meses sen carburar, eu creo que esa baixada nas enquisas xa podemos dar como
como algo perenne, con pouca, non parece que teña moito marxe de reacción. Eu creo que aquí o que se abre tamén é un pouco o debate sobre o liderazgo dese espacio. A propia Yolanda Díaz calificou esta medida como unha das máis importantes da legislatura, da súa carteira, e comparou ca reforma laboral. Pois ben, ca cuestión da reforma laboral deslizou no seu momento e logo a posteriori confirmou que ela estaría disposta a dar un paso ao lado se non saía adiante. Veramos un pouco, eres eu creo, Paula saberá moito mellor, non? Pero creo que confían un pouco na movilización social, sindical, non? Para darlle pulo a esa medida, pero eu creo que políticamente hai aquí un erro de bulto. Eu creo que o seu liderazgo queda bastante cuestionado. Esas, de feito, foron as palabras de Yolanda Díaz. Despois desa derrota, dixo: o que fixemos foi ter unha vitoria nas rúas, María, pero o certo é que dentro da Cámara absolutamente nada. De feito, ameaza con volver a levar esta medida ao Parlamento. Pois que ameace a Pedro Sánchez, que foi o que esqueceu unha cita tan importante, era a medida estrela de Yolanda Díaz. E Yolanda Díaz sabe perfectamente que xa está fagocitada polo goberno de Pedro Sánchez. É dicir, Yolanda Díaz xa non ten un espacio de nada, xa non suma, xa non multiplica, resta. Eu dixeno cando presentou, e ninguén me fixo caso, que presentar unha nova formación política nun sitio como Matadero non era unha boa opción, pero non quixeron escoitarme. E despois pasan as cousas que pasan. Pero Yolanda Díaz, malia as bromas ou os sarcasmos, Yolanda Díaz está xa fagocitada. De feito, o tema de Gaza que ahora está tratando de capitalizar Pedro Sánchez, o que lle interesan os palestinos, o mesmo que lle interesaron os veciños de Paiporta, ou os veciños da Palma, ou toda a xente que sufre neste país, que só lle interesan para o que lle interesan, para o rédito político, está capitalizando esa cuestión porque veu que Podemos é unha das leas que ten consumar. E sabemos, polas enquisas que temos agora mesmo, que todo o que non sexa o Partido Socialista, que resiste a duras penas, perdendo un montón de diputados e de votantes, é cero absoluto. Nin Sumar, nin Podemos representan absolutamente nada. Entón, Pedro Sánchez ten que fagocitar todo ese capital, ten que fagocitar todas esas ideas, ten que fagocitar todas esas iniciativas, pero a realidade é que a súa maioría social de progreso non se ve por ningún lado. Non son capaces de embargar as armas a Israel, non son capaces de aprobar os orzamentos, o teito de gasto, non son capaces de sacar adiante ninguna das medidas estrela, nin a lei Begoña, nin a lei Bolaños, que están outra vez paralizadas. É dicir, que está facendo o goberno? Nada. Pasear de cine en cine, e tiro porque me toca, pois. Dende logo teño gana de ir a ver a película de Amenábar. Yolanda Díaz quedou soa, pero ademais estivo nun ton moi agresivo, acusou de chantaxe a Junts, pois algo que dende logo non lle sentou ben os de Puigdemont, e non sentou ben tampouco no goberno, non? Nunha época na que estamos tentando negociar os presupostos... Claro, que estamos no Parlamento máis fragmentado da historia recente de España. Todos os deputados son importantes para o goberno, os de esquerda, grupos políticos que non o son, como Junts per Cataluña ou o PNV. O primeiro que diría é que ir ao cine non é ningún delito, que os deputados non están todo o tempo nos seus escanos, de feito moitos debates non hai moito ambiente, que a medida xa se sabía que non iba a salir adiante, non? É dicir, podemos sacar punta a todo, tamén é certo. E no que me centraría é no resultado da votación. Foron 178 votos en contra da reducción da xornada, 170 a favor. Aí que o que pasou? Pois que Junts, que é imprescindible para todo, non votou. Se chegara a votar, e sabemos que ademais vota por outras cuestións que non sempre teñen que ver, votou que non. Pero se chegara a votar que sí, ou se chegara a abster e houbera outro tipo de equilibrios, pois estaremos falando de outro escenario, non? A mí o que me gustaría é entrar no fondo da medida, é dicir, unha medida como a reducción de media hora de tempo de traballo o día, non? De 40 a 37 horas e media, se é unha medida positiva, negativa, si ten evidencia científica, si se ten aplicado noutros sitios, si provocaría esas catástrofes que a veces se din, non? Como cando se sobe o salario mínimo, a propia reforma laboral, e eu creo que os partidos que votaron que non tiveron isto en conta. Creo que evidentemente PP e Vox, que por certo o seu electorado
está mayoritariamente a favor, según as enquisas, evidentemente, desta medida, pois votaron en contra para darlle un castigo ao goberno, lexítimo, por suposto, e Junts está noutra película. Está na amnistía, está en outras cousas, o que fai a Junts un aliado, o que fai a Junts un aliado moi complicado, que o que hai que negociar moito e no que ás veces pasan estas cousas, non? E se o presidente do goberno, que estaba ás 9 da mañá como un clavo pois para a sesión de control, como estaba Feijóo e os outros diputados, pois ás 9 da noite pois vai ver unha película, a mí non me parece mal, e máis, gustaríame que máis políticos foran á danza, ao teatro, Pois mira, eu fun outro día a unha película galega, estaba Yolanda Díaz, pero non tiña que estar no Congreso dos Deputados ese día. Pareceche un feo que lle fixo o presidente do goberno? O problema, bueno, Pedro Sánchez non dá puntadas en fío, pero o problema non é que non fora escoitala, que é certo que o presidente do goberno poucas veces vai escoitar a exposición dun proxecto de lei ou dunha norma do goberno. O problema é que non votou nin telematicamente. E iso é o que a mí me parece máis grave tratándose desa medida estrela. Efectivamente, ademais, o presidente do goberno é deputado. Entón, todos pensamos que os deputados deben, polo menos, votar, senón asistir ao pleno. Pero, claro, o que fixo o presidente foi un xesto político. Era o día en que Begoña Gómez se sentara diante de Peinado e el fixo como está nunha estrategia completamente distinta a que mantivo en xullo, pois esta ofensiva e levou a Begoña Gómez porque el considera que ten que facelo para probar a súa inocencia. É un xesto tamén de apoio á súa muller. Entón, eu interpreto así o caso concreto do presidente do goberno. O caso do resto de ministros do PSOE, creo que sí houve un desmarque dese ton especialmente duro que mantivo Díaz con Junts, en particular con Miriam Nogueras. Ninguén do goberno lle falara así o socio non socio, pero que condiciona todas as votacións. Foi un antes e un despois. Veremos o que pasa a semana que ven, non polo goberno, pero neste caso por Podemos, porque a norma esta de traspaso de competencias en materia de inmigración parece condenada ao fracaso, porque Podemos xa anunciou que votará en contra. E, polo tanto, viviremos outra xornada de alto voltaxe no Congreso. E lea antes da negociación dos presupostos en aprobar tampouco o teito de gasto. E lembrome agora de que Felipe González e Borrell, por exemplo, dicían que se non se aprobaban os presupostos que habería que convocar eleccións ou que habería que someterse pois a unha moción de confianza. Cun sí ou cun non, non apostades por un adianto electoral, verdad? Non. Sigo con un non, entón non. Non. Pero dubido moito. Non no corto plazo, claro. Vale. Claro, que consideramos adianto electoral? Decembro do ano que ven? Maio do vindeiro ano. Maio do vindeiro ano probablemente cedo, porque intentará estes orzamentos e o millor os do ano que ven. Se facemos paralizar o Parlamento, que non funciona o Congreso como ten que funcionar, e a maioría progresista, feminista, igualitaria, desfeita, porque nin é maioría, nin é feminista, nin é progresista, nin é de esquerdas, nin se preocupa por nada máis que porque Pedro Sánchez siga na Moncloa ata que lle dé a gana de convocar eleccións. Pois moi ben. Se facemos caso ao CIS de Tezanos, pois o goberno sacaría, o Partido Socialista sacaría arestora, creo que eran 9 puntos o Partido Popular. Por que non convocar eleccións? Claro. Bueno, as enquisas xeran opinión pública, non? E son boas tamén para reforzar determinados posicionamentos, igual que o argumentario político, cando ti saes cunha derrota, no caso de Yolanda Díaz coa xornada laboral, dicindo temos gañado isto na sociedade e isto moviliza, bueno, pois estás creando un argumentario tamén que ao final podese instalar na poboación, aínda que de partida non sexa verdade, e todos saibamos que non é verdade. Pero que o CIS, que está pagado con cartos públicos, conta mentiras para que a xente modifique a intención de voto. Home, isto é un titular interesante. O CIS, de Tezanos, que estivo denunciado por malversación. É que estamos falando dunha institución que non é Sigma 2 ou que non é... Non, que é unha institución pública, pagada polos cartos de todos, que non dá os datos obxectivos e que cociña mensaxes para o presidente do goberno. Interesante. Basteiro, crees no CIS? Bueno, eu creo que o CIS dibuxa certas tendencias que tamén están nas enquisas privadas, non? Como unha certa desaceleración do Partido Popular e un aumento moi considerable de Vox. Isto é algo que se ve en todas as enquisas e que é unha tendencia, non? Mais alá diso, pois eu creo que o presidente do goberno terá que convocar as eleccións, pois, para empezar,
si cree que debe ser así cando toquen, e estamos a mitad de legislatura, non? Esta obsesión por votar todo o tempo hasta que saia o que eu quero, non sei por que ten que ser. Por comparar coa enquisa do CIS. Sí, 10 segundos. Que o 26 é ano electoral, o señor Mañueco acaba de situar a mediados de marzo as eleccións autonómicas en Castela e León, logo virán as andaluzas e veremos que veñen despois. E veremos que o que pasa. Moitísimas grazas aos catro, xa non me dá tempo de despedirme de cada un por separado, e moitísimas grazas a todos vostedes por estar hoxe connosco neste primeiro programa da tempada. Xa saben, isto é Conexión Galicia. Son María Chede, vémonos todos os martes.